Ola a todos, a continuación vou vos deixar unha serie de ejercicios para que podes facer na casa durante estes días. Vamos a empezar con un pequeno calentamiento, vale? Eu vou non facer rápido para marcarvos simplemente o que tendes que facer. Despois vos podelo alargar, bueno, podedes non, alargádelo durante 3-4 minutos, vale? Para darlle un pouquiño de movimento a esas articulacións. Despois a parte principal, que son os exercicios serios da sesión, idelos a facer 20 veces cada un, 20 repeticións, ao acabar todos os exercicios idelos a facer outra vez, e así hasta 3 veces. Logo uns estiramientos, vale, que igual que o calentamiento vou polos a marcar, logo vos os alargades durante 15-20 segundiños na casa. Moitas gracias, vamos allá. Empezamos co calentamiento, un pouquiño o cuello a un lado e ao outro, vale? Despacio, atrás e adiante, giros hacia un lado, hacia o outro, hombros arriba e abaixo alternos, despertarnos un pouquiño, e agora vamos con eles hacia atrás, hacia adiante. Vamos ca cintura, un lado e outro, atrás e adiante, e giros a un lado e ao outro. Xuntamos os pés un pouquiño, mans por encima das rodillas, giros a un lado e ao outro. Ben, separamos outra vez, apoyamos a punta do pé, facemos giros con un pé e co outro. Agora vamos xa ca parte principal, vale? Empezaríamos brazos abertos, en cruz, giros adiante, como vos dixen antes, 20 repeticións, vale? E despois atrás, outras 20. Despois vamos a ir hacia un lado e hacia o outro. 20 veces, serían 10 a un lado e 10 ao outro. Seguimos aí cos brazos abertos, inclinamos un pouquinho o tronco e vamos a perna contraria, tocamos unha rodilla e cambiamos. Vale, perfecto, perfecto. Subimos, vamos a ir agora. Para que me vexades mellor vou de lado, aquí, vamos ir agora cos brazos extendidos, aí quietos, sin moverse, hombros ben alejados das orellas, vale, ombligo hacia dentro, e vamos a ir ca perna atrás, primeiro unha, e logo a outra, unha e outra. 20 veces, e logo, desde aquí con brazos pegados ao corpo, igual outras 20, pero acompañando cos brazos. Aí estamos, perfecto. Seguimos brazos ao largo do corpo, hombros ben alejados das orellas, ombligo hacia dentro, e vamos agora a tocar os talóns por fora, un e outro. Podemos ter un poquinho máis de velocidade. Genial, perfecto. Vale, seguimos, tocamos por dentro, solo ca man dereita, o pé esquerdo. Aí, 10 veces. E cambiamos a outra man, igual, outras 10. Unha vez acabemos, mans abaixo, e alternamos un e outro, cada man o seu pé. E igual que no anterior por fora, podemos darlle un poquinho de velocidade. 20 veces, vale? Aí estamos, perfecto, genial. Seguimos, brazos abaixo, hombros alejados, relajados. Empezamos con elevación de talóns arriba, aí estamos. Eso, perfecto. Vale, e vamos ahora un último, pernas separadas un poquinho, e vamos a ir por detrás, con unha e ca outra.
os brazos diante, quietos, para manter equilibrio. Aí, 10 a cada lado. Unha vez rematemos, baixo brazos e volvo a facer o mismo, pero acompaño. Aí estamos. Vale, moi ben, unha vez acabemos todo isto, descansamos un pouquiño, bebemos un trago e facémoslo outra vez. Igual, e así hasta 3 veces. E despois pasaríamos a estirar. Vale, vamos a empezar de arriba hacia abaixo, man dereita, orella esquerda, e aí aguanto. Cambiaremos de lado. Recordade, vale? 10-15 segundos sería perfecto. Vale, vamos ahora cas dúas mans por detrás, codos xuntiños e mirada hacia abaixo. Miramos ao frente, pasamos brazo dereito por diante do peito, tiramos do codo hacia o lado contrario e cambiaríamos. Moi ben. Vale, seguimos, entrelazamos as mans, empujo fuerte hacia o suelo, meto o ombligo adentro, non me doblo, hombros besos das orellas, espalda dereita. Solo soy guardián de sus sueños de amor, ya quiero morir. Puede destrozar todo aquello que ve, porque ella de un soplo lo vuelve a crear, como si nada, la quiero morir. Quiero